We interrupt this program for an important bulletin. 13 de fevereiro é o Dia Mundial do Rádio. Juntos com a Unesco, celebramos o rádio e como ele molda nossas vidas. Como nos informa, nos entretém e nos dá uma voz. Para mais informações, visite o site worldradioday.org. Dia Mundial do Rádio 2017. O rádio é você. Hola, soy Gemma Nierga y os quiero enviar un mensaje de ánimo a todos los alumnos y profesores que hacéis posible Ponte nas Ondas. Lo que estáis haciendo es muy importante para la formación, para el desarrollo de personas libres. Además, el lema de esta edición, Radio is You, es muy acertado. Yo espero que el portal Escolas nas Ondas sea una ventana para las voces de los más jóvenes y una oportunidad de darse a conocer desde una lengua y desde una cultura que es universal y que nos permite comunicarnos con Brasil, con Angola o con Mozambique. Desde Barcelona, amigos de Ponte nas Ondas, un abrazo muy grande de ánimo. Bos días a todo o mundo. A todo o mundo? Pois claro, comezamos unha misión especial de Radio Turonio que se emite por internet para todo o mundo. ¡Buah! Impresionante! Isto sí que é unha noticia importante para o Valmiñor. Pois sí, é a primeira vez que un instituto do Valmiñor fai unha misión con motivo do Día Mundial da Radio. Entón, xa que imos pasar historia, debemos explicarlle á audiencia por que se celebra hoxe o Día Mundial da Radio. Non crees? Efectivamente, o Día Mundial da Radio foi declarado pola Unesco no ano 2011. A Unesco propuxo o 13 de febreiro por ser o ano no que creou a Radio das Nacións Unidas en 1946. Pero dime, que se pretende con este día? Pois o lema desta edición xa o di moi claro. Radio is you. É dicir, a radio es ti. A radio son eu. Ti vesme cara de emisora? Non, oh. A radio somos todas e cada unha das persoas que a facemos como nos agora, e tamén os que a escoitan. Ou as que a ven, porque agora a radio tamén se ve. Claro, estamos a escoitar e estámonos a ver porque a nosa emisión tamén se pode ver por YouTube a través da páxina web do Instituto. E tamén pola web Escolas nas Ondas, un novo portal de internet que Ponte nas Ondas estrea hoxe mesmo. Unha web na que van estar todas as radios escolares que falan como nós. Sí, que falan como nós, porque tamén van a estar escolas de Portugal, Brasil e África. E estamos moi felices, porque desde o noso instituto imos a facer a inauguración oficial co noso primeiro convidado de hoxe. Pois xa sen máis, comezamos esta aventura radiofónica que nos vai a levar ata as 6 da tarde. Damos paso ao noso primeiro programa, e xa temos con nós aquí no estudio a Álvaro, Carla, Roy e Laura. E ao convidado deixámovos con eles.